Ser do Estradense non é ser un afeccionado calquera. Ser do Estradense é tratar o teu equipo como se xogase en primeira. Ser do Estradense é inundar os campos de vermello. Ser do Estradense é ondear a bandeira que levas no corazón. Ser do Estradense é erguerte incluso cando te tomban unha e outra vez. Ser do Estradense é empatar na casa do Noia para celebrar unha victoria e pase de fase no teu fogar. Ser do Estradense é ver a Jaichenko puñer o 1-0 no marcador. Ser do Estradense é ver a Gamarra marcar o penalti do 2-0. Ser do Estradense é celebrar cada avance como se dunha final se tratase. Ser do Estradense é creer no ascenso. E agora ben, celebremos, pero comecemos a preparar o seguinte partido que a Sarriana está nos agardando. Parking. Este que tenga por